Vilagarcía botou por fora nunha multitudinaria festa da auga. Milleiros de persoas achegáronse ata o municipio para non perder unha das citas máis populares do calendario festeiro de toda Galicia. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta información. Antes titulares. Os corpos dos 3 tripulantes galegos que perderon a vida no naufraxio do Argos Georgia serán repatriados este luns. Entre eles está o nogués Antonio Barreiro. Rianxo saiu de novo á rúa para protestar polos recortes en educación. Nesta ocasión a mobilización foi convocada de xeito conxunto polas comunidades educativas dos 3 principais colexios do municipio. A Administración número 1 de Ribeira repartiu 150.000 euros do primeiro premio do Gordo da Lotaría Nacional no sorteo celebrado onte xoves. Foron 5 décimos do número 07131. Do 22 ao 25 de agosto, Poio celebra a súa Festa do Mar. Gastronomía, cultura, música e tradición mariñeira son os piares da programación. A Feira do Cabalo de Meis congregou a centos de persoas no Mosteiro, unha xornada chea de actividades e exhibicións que transcorreu sen sobresaltos. Estamos nas novas do día, comezamos. Os corpos dos 3 tripulantes galegos que perderon a vida no naufraxio do pesqueiro Argos Georgia, entre os que se atopa o nogués Antonio Barreiro, serán repatriados finalmente este vindeiro luns pola tarde. Un avión trasladará os corpos ao aeroporto da Coruña. No afundimento que se produciu o pasado 23 de xullo en augas das Illas Malvinas, perderon a vida un total de 9 mariñeiros e deixou 4 desaparecidos, entre os que se atopa tamén o ribeirense Juan Antonio García Rey, Pichón. Prorrogan 6 meses máis a instrución xudicial do naufraxio do Villa de Pitanxo. A Audiencia Nacional decidiu dar luz verde a esta segunda ampliación do prazo ordinario de investigación. A primeira fora aprobada en marzo. Deste xeito, a instrución poderá seguir aberta ata marzo de 2025, máis de 3 anos dende que se produciu o afundimento do barco. Segundo explica o xuíz, a decisión débese a que está pendente a práctica de dilixencias esenciais para un maior esclarecemento dos feitos, entre eles un informe da Comisión Permanente de Investigación de Accidentes e Incidentes Marítimos, así como declaracións testificais. As familias aseguran que xa contaban con esta medida e que agardan que a investigación sexa completa e sólida para obter unha sentenza que faga din xustiza. Si que creen que esta será a última prórroga antes da apertura do xuízo oral. Recordemos que o naufraxio en augas de Terranova foi o 15 de febreiro de 2022 e que nel faleceron 21 mariñeiros. Un suceso polo que están investigados o patrón do barco, Juan Padín, e a empresa armadora Grupo Nores por 21 delitos de homicidio por imprudencia e delitos contra os dereitos dos traballadores. Rianxo saiu de novo á rúa para protestar polos recortes en materia de educación. Nesta ocasión, a mobilización foi convocada de xeito conxunto polas comunidades educativas dos 3 principais colexios do municipio, Brea Segade Castelao e Ana María Dieguez. Ademais de exixir reformas urxentes nos 3 centros, reclaman tamén máis profesorado. Rianxo viviu unha nova xornada de protesta en contra dos recortes de educación, cunha mobilización multitudinaria que partiu dende a rotonda do recheo portuario e que rematou na Praza Castelao. Convocada polas comunidades dos 3 principais colexios do municipio en canto a número de alumnos, o Colexio Castelao, o Brea Segade e o Ana María Dieguez, sumáronse tamén a ela representantes da Escola Infantil, do Instituto Félix Muriel e do CRA. Durante a marcha non deixaron de oírse berros e consignas en contra dos recortes que propón a Consellería para estes 3 centros. Xa na praza, varios nenos deron lectura conxunta a un manifesto, no que se incidía de novo na necesidade de acometer melloras urxentes nas instalacións e dotalos tamén de máis profesorado. Basta xa aos recortes en educación que estamos a vivir. A educación é un dereito de todas e todos,
que os gobernos teñen a obriga de garantir nas mellores condicións posibles. Só a través do ensino público se poden minorar as diferenzas sociais e se poden formar as xeracións do futuro nos valores da liberdade, da igualdade, dos dereitos humanos e da democracia. O conxunto da comunidade educativa rianxeira defendemos un ensino público de calidade, que atenda a diversidade, que se fundamente na equidade social e que sexa participativo. A atención á diversidade converteuse nun dos principais puntos fracos do sistema educativo, basicamente polo desinterese da administración educativa e pola reducción do profesorado de apoio, así como polas graves carencias en formación para dotar o conxunto do persoal docente de ferramentas básicas para traballar co alumnado con necesidade específicas de apoio educativo. E parece que as protestas xa están a dar o seu resultado. Hai uns días técnicos da Xunta chegáronse ao Colexio Brea Segade para avaliar as deficiencias e comezar a actuar en colaboración co Concello. De feito, xa se retiraron varias lousas da parede con risco de desprendemento e o vindeiro luns está previsto que se acometan tamén traballos en tabiques e a instalación dunha nova caldeira. De todas formas, trataríase de obras pequenas, a todas luces insuficientes, pois dende a AMPA reclaman unha mellora integral das instalacións. Portos de Galicia agarda o visto bo do Ministerio para a Transición Ecolóxica para desbloquear a dragaxe do río Lérez. O ente autonómico enviou ao Goberno Central as súas propostas sobre posibles localizacións para a vertedura dos áridos que resultarían da operación. A do Lérez non é a única, pero sí a máis ambiciosa das dragaxes que están pendentes en Galicia. O Goberno do Estado xa ten sobre a mesa a proposta de Portos de Galicia para avanzar nas dragaxes da ría de Pontevedra. O ente autonómico trasladou ao Centro de Estudos e Experimentación de Obras Públicas a súa proposta sobre posibles localizacións para a vertedura dos áridos que resultarían da operación. Unha vez enviada a documentación, o CEDEX, dependente do Ministerio de Transportes, elaborará o estudo de alternativas de punto de vertedura e trasladarallo ao Ministerio de Transición Ecolóxica para a súa aprobación. Se algún dos puntos no Atlántico propostos consegue o visto bo do Ministerio, desbloquearíanse as dragaxes pendentes do litoral sur da comunidade, dende Muros ata a Guarda, incluindo a do Lérez. Precisamente o do río Pontevedrés é o proxecto máis ambicioso de Portos de Galicia. No momento da paralización, a tramitación administrativa estaba xa prácticamente concluída. Deste xeito, a Xunta de Galicia avanza no desbloqueo das obras de recuperación de calado nos portos da área sur. Recordemos que no 2021 o Goberno Central deixou de informar favorablemente as verteduras na zona exterior de Sálvora, punto que viña estando operativo nas últimas décadas. Unha decisión que derivou das queixas do sector pesqueiro da Ría da Arousa, que advertía de posibles efectos negativos. Mañá continuará aberta no Paseo da Calzada de Cambados a Feira de Oportunidades do seu comercio local. A cita organizada pola Asociación Cambados Zona Centro coa colaboración do Concello reúne ata 26 postos de establecementos do pequeno comercio dispostos a liberarse dos seus stocks. Este ano as rebaixas acadan ata o 70% do prezo orixinal en todo tipo de produtos, dende roupa e calzado ata decoración. A feira continuará mañá durante toda a xornada dende as 11 da mañá ata as 11 da noite en horario ininterrompido. A Administración número 1 de Ribeira repartiu 150.000 euros do primeiro premio do Gordo da Lotaría Nacional no sorteo celebrado onte xoves. Foron 5 décimos do número 7.131. A Administración de Lotarías número 1 de Ribeira, situada no número 14 da rúa Cristóbal Colón, a carón da Igrexa Parroquial, volve a entregar un premio millonario. Nesta ocasión foi no sorteo da Lotería Nacional de onte xoves. O número premiado no sorteo foi o 7.131, do que a Administración vendeu 5 décimos, que suman no seu total uns 150.000 euros. Pois entéronme por un cliente, ás 10 e pico da noite, que non me, como foi festivo onte, Loterías non me chamou, porque normalmente cando dou un premio sempre me chaman ao acabar o sorteo ou tal, pero non me chamaron. E cheguín á casa e chamoume un cliente, mira que destes o primer premio da lotería do jueves. Non, é un número aleatorio, un número que mandan aleatoriamente que si non é un abonado noso. Foron 10 décimos e dos cales se venderon 5. Moi contentos, sí, moi contentos. 8 verán máis, dando outro premio máis.
O xerente da Administración descoñecía polo de agora a identidade dos posibles agraciados, que puideron ser tanto clientes habituais como turistas que estes días ateigan a cidade. Non sabemos nada por ahora non veu nadie. Por ahora non veu nadie a decir que era o afortunado. Moito turista hubo esta semana hubo moito turismo, sí. Veu moita xente de fora. O problema que tuvemos o miércoles tuvemos pechados, por iso tamén pudemos ter o billete vendido tranquilamente. Non é a primeira vez que esta administración reparte a sorte entre os seus clientes. Os máis importantes se cadran no 2022, cando entregou 1 millón de euros do Euromillón, e en 2020, cando repartiu 4,8 millóns de euros noutro sorteo da Lotería Nacional. Non, é máis en agosto, a semana esta de agosto sempre damos premios. O día 15, o día 16, o día 17, o día 18, demos premios en toda a semana, tanto da Lotería Nacional como da Lotería do Jueves. Da Lotería do Jueves, en este caso, demos un 17 de agosto, tamén outro premio igual. Hace 5 anos, non, no 2017 ou 2018 foi. E da outra demos 5 gordos, e desta 2. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. Xornada intensa vivida hoxe en Vilagarcía. O día acompañou e a vila colleu unha edición multitudinaria da Festa da Auga. Milleiros de persoas achegáronse a todo o municipio para non perder unha das citas máis populares do calendario festeiro de toda Galicia. O dispositivo especial xa se puxo en marcha no día de onte. Segundo o comunican dende Rabella, os partes do Servizo Municipal de Emerxencias e da Policía Local resúmense en 15 atencións sanitarias con 7 traslados en ambulancia e 8 atencións in situ, 0 positivos nos 100 controis de alcolemia practicados pola Garda Local e en varias chamadas por excesos de ruidos. A maiores rexistrouse unha pelexa na zona Tir na que resultaron feridos 2 varóns. Este caso está a ser instruído pola Policía Nacional. Da quincena de intervencións do Servizo Municipal de Emerxencias, as máis destacadas foron por intoxicación por alcohol e drogas e por un corte na orella por un lanzamento de botellas de cristal. Xa na xornada de hoxe a festa prolongouse ata ben entrada a tarde. Do 22 ao 25 de agosto, o Concello de Poio celebrará a súa Festa do Mar. A cita, que se desenvolve en Combarro, chega na súa 23ª edición cunha programación que mestura gastronomía, cultura, música e tradición mariñeira. Gastronomía, cultura, música e tradición mariñeira son os piares que dan forma á programación dunha nova edición da Festa do Mar. A cita, que ten Combarro como escenario, celebrarase do 22 ao 25 de agosto. A próxima semana, a xente que se acerca a Poio, a xente que se acerca a Combarro, respire mar e respire a importancia que ten este sector no noso concello e da man do turismo, pois a importancia que ten para o desarrollo socioeconómico do Concello de Poio. O mar será o protagonista absoluto da programación, que inclúe propostas para todas as cidades e públicos. Estruturas en 3 bloques na Praza da Chousa, dunha banda o gastronómico que volve da man do programa Galicia Sabe a Mar da Xunta, con actuacións musicais en sesión vermú o sábado e o domingo. Vai haber pois esa degustación para que todos os visitantes e veciños que veñan aquí sepan como, que produtos temos e como se elaboran, e despois todos aqueles que decidan pois quedarse a comer, pois van a disfrutar, pois por sorte, dos máis de 20 locales de hostelería que temos na parroquia de Combarro, e onde van a poder pois comer todo tipo de produtos de máxima calidade e con toda a garantía. A praza acollerá tamén unha carpa museo con varias exposicións sobre a cultura mariñeira, dende maquetas de barcos a fotografías ou pezas do Museo do Mar de Vigo. Festivais como este son de suma importancia para marcar a diferencia sobre a nosa denominación de orixe, sobre a proximidade que o Océano Atlántico ten na nosa gastronomía, na nosa xeografía, na nosa paisaxe. En lugares como Combarro, máis aínda cando se fai unha aposta pola programación netamente galega, unha programación moi cultural. O terceiro eixo da programación son as embarcacións tradicionais. A Festa do Mar incluirá encontro e regatas organizadas polo Club Mariño Arreiboa. Temos anotados ahora mismo a regata Morling en torno a 15 dornas, pero bueno, sempre van con un pouco de retardo en torno a... Contamos con máis. Nesta semana que van seguro que hai máis. En total, agora mesmo hai unhas 34 embarcacións anotadas
pero andar rondando as 40, entre as 40 e as 50 anda aí sempre. Sempre aquí a Combarro hai unha base de xente que acostumbra a vir. A programación inclúe o certame de música mariñeira e diferentes concertos como o musical Camiñantes e Cantantes de la Oca Band coas actuacións de Pili Pampín, Lucía Pérez e Pepo Suevos o xoves 22 ou a Gala do Mar o sábado 24 con Bombay, DJ Michi e Soraya Arnelas. A parroquia ribeirense de Palmeira acollerá os días 24 e 25 deste mes de agosto unha nova edición da Festa do Polvo, a cita gastronómica que organiza o Concello en colaboración coa Confraria de Pescadores da localidade foi presentada este mediodía. Esta mañá presentábase a 10ª edición da Festa do Polvo de Palmeira, a cita gastronómica que terá lugar a fin de semana do 24 e 25 de agosto desenvolverase como é costume na esplanada portuaria, onde se instalará unha gran carpa na que se servirán as racións do cefalópodo a prezos populares. Durante os 2 días prevense repartir uns 400 kilos de polvo, unha cifra un pouco superior á da última edición. Na zona portuaria de Palmeira, de forma que o que son as cociñas estén abertas ao público para que podan ver como se produce este produto e como se cociña. Todo o que queira asistir vai a ter a cociña aberta dende o mediodía hasta a noite, tanto sábado como domingo, o sea, a festa vai ser continua e a intención é que casi a calqueira hora ao largo do día, calqueira que se acerque poda disfrutar deste produto. Dende o Concello volveron a destacar este tipo de eventos que buscan a promoción dun produto local como o polvo, que é moi apreciado. Que sempre vamos a estar apoiando os nosos produtos do mar, vimos apoiando a Festa do Percebe, a Festa da Navalla, e non faltaría menos en apoiar a Festa do Polvo de Palmeira. Para nós sempre é moi importante que os nosos produtos do mar cheguen ao máximo punto posible, porque vivimos do mar, tanto Ribeira como a Guiño, todas as parroquias, e necesitamos que se vexan estes produtos que son de alta calidad. Un evento gastronómico co que queremos poñer en valor este produto exquisito da nosa ría, pero tamén poñer en valor o traballo dos mariñeiros e dos pescadores, neste caso de Palmeira. Sabemos que ese produto é moi codiciado ao longo de todo o ano por parte de veciños e das veciñas, pero tamén dos visitantes que agora no mes de agosto se achegan a Ribeira e, por tanto, poñemos en valor un produto estrela da nosa ría como é o polvo. Durante os 2 días da exaltación programáronse tamén diversas actividades con actuacións musicais de varios grupos locais ao longo das 2 xornadas. Os afeccionados ao cabalo tiveron onte unha cita imperdible en Meis. O Concello acolleu unha nova edición da súa feira anual do cabalo, unha xornada chea de actividades e exhibicións que transcorreu sen sobresaltos e cun éxito total de público. Os amantes dos cabalos tiñan a xornada de onte marcada en vermello no calendario. O Concello de Meis acolleu unha nova edición da súa feira anual do cabalo, unha cita chea de actividades e exhibicións para todos os públicos. Que hoxe é un día grande para todo o mundo que ten afición ao cabalo, que aquí na comarca do Salnés, no Concello de Meis, hai moitísima afición ao cabalo, para eles é un día de festa, un día de desfrute. E, estamos vendo aquí que están todos contentos e disfrutando de todas aquelas probas. Acompañou o día e o público non o dubidou. Xinetes e afeccionados chegados dende toda Galicia desprazáronse ata o Mosteiro para participar desta xornada que organizan a Asociación Ruta Rumba e o Concello. Estamos moi contentos, a verdad, porque ten unha gran aceptación, hai un montón de xente, pusemos todo o noso empeño e o noso esforzo, a verdade, que isto salirá adiante. Creo que estamos conseguindo gracias a todos, co traballo de moita xente. O día comezou cunha ruta cabalar en recordo de Ángel Lodeiro, quen fora presidente da Asociación Ruta Rumba e que faleceu en decembro do ano pasado de leucemia. Seguiulle unha proba de andadura federada, outra para os xinetes non federados e un concurso morfolóxico de todas as razas. Concurso morfolóxico neste caso, de cabalos. Ahora acabamos de rematar ca sección de cruzados, pasaremos a por a raza española. Este ano decidimos facer país, cruzados e tamén españois e pura raza árabe, que son un poquinho que estamos máis afeitos a valorar máis de cotío. O día acompaña, o ambiente excepcional. Tamén repetiron na programación a carreira de ponis para cativada e a xincana. A xornada completouse cun espazo para compra-venda de cabalos.
Mañá sábado Outes volverá a ter unha cita co comercio de proximidade cunha nova edición da Feiriña. Celebrarase como é costume na Rúa da Capela en horario ininterrompido de 11 da mañá a 9 da noite. Na iniciativa organizada polo Concello participarán máis de 60 postos con produtos do máis variado: gastronomía, artesanía, libros, textil ou de maquinaria agrícola, entre outros. O éxito de edicións anteriores foi unha das razóns que levou a repetir a experiencia co obxectivo de dinamizar a economía local, poñendo o foco no comercio de proximidade e coa intención de fomentar o produto local. Falámoslles agora de vela. O Concello da Pobra recibiu onte de xeito oficial os máis de 40 veleiros que completaron a segunda etapa das 61 regata Rías Baixas coa súa chegada ao peirao deportivo da localidade. O acto desenvolveuse no centro sociocomunitario. En el fixose entrega de premios aos barcos mellor clasificados de cada unha das categorías en competición. Na recepción, na que se serviu tamén un pequeno aperitivo a todas as tripulacións participantes, estivo a concelleira de Turismo Estefanía Ramos e o presidente do Real Club Náutico de Vigo, José Antonio Portela. A regata terá continuidade nos vindeiros días coas etapas a Pobra do Caramiñal con Barro, Vigo e Vigo. Ata aquí chegou esta edición das Novas do Día. A actualidade volve o luns a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Pasen unha feliz fin de semana.